Alguna cousa que... No. Bueno, pues a favor. O segundo punto da orde do día é a aprobación do convenio entre a Consellería de Medio Ambiente e Cambio Climático da Xunta de Galicia e o Sistema de Responsabilidade Ampliada do Produtor de residuos de envases domésticos e vidrios nos sous. Bueno, unha vez leído o convenio, nós estimamos que suscribir este convenio entre o Concello e a Xunta para a recollida do vidro, como viña facendo hasta ahora, que se encarguen eles da xestión e de todo, como viñan facendo hasta ahora desde sempre. Nós falamos con outros concellos e nos dixeron que eles que tamén estaban facendo a mesma, porque senón meternos na xestión ou meternos na parte económica que era un rollo, entón que se encarguen eles de todo. A nós nos sale gratis, así que... É a modalidade de que se encargan eles de todo, non? Sí, da recollida, de como veñen facendo, igual. Nós o único que facemos, se alguén nos avisa, oye, estamos contenedores cheos, o único que facemos é chamalos, avisalos, oye, que temos tantos contenedores cheos. Pero bueno, cando veñen xa os miran todos, Sí, o que viñen facendo hasta ahora. Entonces este convenio que é unha renovación ou... É que creo que hasta ahora non había convenio ningún. Non me suena de que houbera ningún convenio, porque nunca firmáramos nada e eles se encargaban da gestión e de todo. O único que nós avisábamos como facemos sempre. Por lo tanto... Entonces iso que era un acordo ca... Non había nada, non había... Eles... Había un acordo, eu creo que era entre a empresa e a xunta ou algo disso, para a gestión do vídeo. Eu, que sepa, nunca vi este convenio. Non sei se estaba de antes ou algo, pero... No, desde que estou aquí non me suena. Eu desde que estou aquí non me suena tampouco, nunca. De que houbera así un convenio con... O tema do vídeo, con tema isto, non. Bueno, pues... Non sei se tedes algo máis que añadir. Bueno, pois a favor. E pasamos á resolución da alcaldía. Non sei se tedes alguna cousa que... Sí, temos aquí unhas apuntadas de... Hai un contrato maior para a iluminación pública. É o 373, o decreto 373, de 26 de agosto. Non está subido na plataforma de contratación, non sei se hai un plazo para subirlos ou... non sei. Aquí son 3 meses. 3 meses. Creo que sí. Eso non me sei. Teño que preguntar outra vez. Sei que se van publicando, creo que algo vai publicando, bueno, a poucos, non sei exactamente como vai publicando ahora, pero creo que son 3 meses, o que di a lei. E o 402, o decreto 402, que fala de un xuicio verbal no xulgado de primeira instancia número 2 de Ferrol. De que trata iso? E iso de que era? Iso era do camión. Faltaba... Bueno, o decreto ese en concreto era nomeando a procuradora, porque fora do... non recordo exactamente, que un camión se fora contra un poste... Sí, o de ali dos picos. Cando romperon o contador da luz pública que hai ante a casa de Fernando. Que dando marcha atrás. Non veo o contador e pegoulle. Sí. É fugoso. Non se fugou, non se fugou. Non, que ademais chamoume Fernando moita cara xa. E sacamos unhas fotos e todo. Entón que é unha reclamación que fai o Concello... Claro, para que paguen o avería. Despois hai outro decreto, o 434, que fala de sustitución, cambio de vehículo. 434. Pues este sí que non sei de que vai. Cambio de vehículo. Pois non sei de que vai, debo mirar, non sei, Deixa-me ver aquí, a ver se podo ver.
É trimestralmente, acabo de comprobar os dos contratos menores. Trimestral. O do cambio de vehículo que era eso? Xa te acordas? No, a mí non me di nada, verdad? E como pode ver aquilo que era? Vai ao número de decretos. Non te dixo ver. Non, a mí non. Pois vai a expedientes. Se non miro aquí no teléfono. E van vai a por aí. Non sei se pon expediente. Sí, Sí, sí que pon expediente, busco por expediente, antes non tocados. 384. Sí. Sí. 2025, non? Tens que quitar o de vehículos, senón... Vale, dalle aí. Onde está o teu nome? Donde pon ver todos, abaixo de todo. Aí. E ahora, aí a flechita. Ah, pues, sí. Sí. Ah, sí. Ah, é o de Marcelino. O taxi. O cambio do vehículo de Marcelino, o do taxi. Ah, Cando deu de baixa outro, polo novo. O último xa o 474 que é o contrato menor para a sustitución do portal do pabellón. Ese portal non viña no proxecto. Claro, é que Non viña no proxecto, parece ser. no proxecto. E entonces, bueno, pues pedimos uns presupuestos e o que máis barato nos lo pon é o dos aluminios aquí. 2.000 euros menos que os que fixeron o pabellón. E entón contratamos a eles. Porque metimos un portal grande, un portal de 4 por 4x4, 420 por 450. 4,50 ou algo así. Ten dous, non? Ten dous portais. Non, os outros dous viñan, e ese se olvidou. O grande, o abaixo o que vai cara á piscina, ese se olvidaron. Non é que se olvidaron. Ese era pequeno e por aí non entraba a maquinaria para traballar. Claro. E entón agora metimos sacar ese e fazer máis grande o portal. E agora metimos un que ten que entrar un vehículo de emergencias que poida. Pensaron meter a maquinaria igual por ali, pero non entraba a pala ni as... No, pero bueno, pensaron en respetar o que había, vamos. E por eso non se presupuestou porque era novo. Pero claro. Entón, os outros dous iban incluídos, non? Sí, os outros dois xa iban, sí. Dos decretos non hai máis. Bueno. Pues entonces pasamos ao seguinte punto. Eu creo que sí, que non hai nada máis. Sí, preguntas. Según manifestou o señor alcalde no pleno do mes de xuño, estás elaborando un estudo económico do costo de SAC. Xa rematou ese estudo? Cando se vai a sacar a licitación ao servizo? Pois está bastante liada a obra, estamos co estudio, pero estuvo tamén con outras historias, co tema do padrón de lixo, co tema do padrón de todo isto, de que dos cambios que estamos facendo hacia a Diputación non temos acabado todavía. En canto este listo, sacaremos. O señor alcalde manifestou no pleno do mes de abril que estaba a traballar co técnico municipal para ver que melloras se podían facer no control. Xa rematou este traballo? Sí. Si todo vai ben, no ano que ven temos xa un pequeno borrador das reformas que se poden levar a cabo, unhas aconselladas por urbanismo cando fomos á consellería e, bueno, en principio temos bastante claro, serían 3 reformas do Pexón, pero nos dixo a directora xeral do urbanismo que as fixéramos por separado, porque senón sería unha modificación integral do plan, co que todos os núcleos se verían moi reducidos. Entonces vamos a propoñer 3 reformas independientes, 3 puntos independientes. Por un lado, os límites de vías, por outro lado, a reforma do suelo rústico, e outro lado era... Cal era outra, xa non me recordo. Bueno,
falando con Marcos, ten todo anotado. E se todo nos vai ben, e a ver como vamos de pasta, no ano que ven se contratará. Serían 3 modificacións parciales. Tres puntuales, sí, tres modificacións puntuales. Porque nos dice que se reformamos, díxonos a directora xeral, que se facíamos as tres nun mesmo proxecto, que nos veríamos obligados a facer unha reforma integral do plan, co cual todos os núcleos se verían unha borrada reducidos. O último pleno celebrado neste Concello foi grabado coa webcam instalada no salón de plenos. Que vai facer o Goberno Municipal con esa grabación? Cando se vai instalar o sistema definitivo? No, o sistema normal, estuvemos vendo, o sistema vale perfecto. O único que nos faltaba, ao mellor, quizá polo sonido, uns micros. Pero polo demais o sistema vai ben, e a grabación vai se colgar no portal de transparencia, igual que están colgados os plenos. Pero o material estaba comprado, encargado... O material estaba encargado, como comprado non que non pagamos, pero José María, o pobre home, non debe ter O tempo. último que falamos aquí foi que xa estaba comprado, que faltaba instalarlo solo. No, comprado non. Comprado non, estaba pedido. El me dice que o tiña ali, pero nunca non pasou a factura, nin o vai instalar. Fai máis dun ano. E aprobar esa modificación para... Sí, xa fai dous anos. 2 anos. Sí, pero nunca vai instalar. Eu recordo todos os días, tanto que apretei, vamos instalar esta cámara. Que vai ben, vamos. E cando se sube ao portal de transparencia, xa non é despois do pleno... É que estamos mirando como subilo, que non sabemos moi ben e non temos medo de borrado. Nada máis que intentaremos que cando veña José María a ver se nos enseña a subilo, porque non vayamos a tirar con él. No pleno ordinario de dezembro do ano pasado, o señor alcalde comprometeuse a convocar o Consello de Participación Veciñal este ano. Está rematando o ano e ainda non se convocou. Para cando? Bueno, o compromiso que había era convocar o pleno o Consello de Participación Veciñal para a elaboración do presuposto. Adelanto-vos que, bueno, que este ano o presuposto está sendo moi complicado a súa elaboración por culpa da obra esta que tuvemos que poñer 170.000 euros para o pabellón. Estamos nos vendo e deseando para cuadrar os números e por eso nos chamou, porque non vamos a ter ningún euro para inversión, salvo que nos veña exterior. Vai ser todo para pagar servicios e pouco máis. Porque esas 170.000 euros do ano pasado nos desescuadraron moito e vamos a entrar en inestabilidade presupuestaria seguro. Ainda que temos diñeiro no banco, pero como a lei dice que non o podemos usar, pois adelanto que eso, por eso non se convocou. Non se convocou porque convocarlos para decir que non se pode aportar nada. O post está sempre aí. O post, pero o post ainda non veo. Pero virá. Sí, virá. Xa se sabe, hai diñeiro que ven todos os anos. Sí, pero cando veña non sabemos nin o que ven. O fondo de compensación, o Sí, post... cando veña, de momento non sabemos o que ven. Mas ou menos sabes que é todos os anos igual. Home, non todos, eu creo Mais que ou non menos todos. todos os anos o mesmo. Esas cousas se saben dun ano por outro. No, de momento nós non sabemos o... Ou chegou-nos alguna notificación do post. Que o sepa, non. Pero refiérame que, aínda que non chegara, vai chegar, porque é de todos os anos. Chegar sí, claro. E máis ou menos a cantidad que é, máis ou menos é de todos os anos igual. Sí. Pois xa se sabe. No, máis ou menos igual non, cambia moito, dun ano para outro, Moito, non? Depende. Recibimos queixas polo mal estado do camiño que vai entre os Roxedoiros e a Corbeira, sobre todo porque non se roza. Cando ten pensado o Goberno Municipal a solucionar este camiño? Bueno, estuvemos rozando todos e queda ese e queda algo máis. Non é só ese. Os de terra deixamos sempre no final.
En menos de 2 meses xa comezan as vacacións escolares polo Nadal. Dada a mellora que se produciu no servicio de conciliación no mes de verán, ten pensado o Goberno municipal organizar actividades para a conciliación familiar durante esta época? Eu creo que esta pregunta xa a respostei o ano pasado. Para unha semana que hai de vacacións ou 2 semanas que con un montón de festivos que non compensa nin a xente pagar, creo eu. Entonces non vai haber oferta. De momento non. No pleno ordinario do mes de xuño de 2024 aprobouse por unanimidade unha moción deste grupo municipal para que se instase á Xunta de Galicia a recuperar o servicio de pediatría. No pleno de xuño deste ano manifestou o señor alcalde que non estaba seguro se lle dera trámite a moción. Pode asegurar agora o señor alcalde se está tramitando? Pois a verdade é que non sei, non me acordei de preguntar, non foi por outra cousa. Eu non sei se se tramitou. Tú lo sabes? Non sei. Porque cando... Bueno, se non mirámoslo despois, non... Pero non me acordei de mirar, É a segunda vez que tenemos esta pregunta. Sí, sí. E as 2 veces é a mesma resposta. Que non se mirou. Da outra vez eu pensei que estaba tramitada, porque normalmente cando salían as cousas do pleno xa se encargaban de tramitar. Da outra vez non se tramitou, bueno, por os motivos que xa expliquei da outra vez. Desta vez sí que a verdade non me acordei, Pero bueno, miro, se non se tramitou, se tramitou. Por que seguimos sin ter oferta de escolas deportivas municipais para os máis pequenos? O ano pasado xa o dixemos tamén, creo. O ano pasado dixemos a APA que se buscaban grupos de nenos de 8 nenos que poñíamos a escola deportiva que eles quixeran. Pero de momento nos naide se nos acercou con eso. Os desbrozos das pistas do Concello foron insuficientes e tardíos, xa se que se intensificaron hacia o final do verán, polo que non responden a criterios de seguridade e prevención de riscos de incendios. Por que non se planifican os desbroces nos plazos establecidos pola lei? Pois porque non temos personal, e os tractores solos non andan. Nos desbrozamos cando temos o personal da Xunta, da Diputación, perdón. Xa ten o Goberno municipal os datos de visitantes que pasaron polo portal de entrada das Pravas do Euro? Non teño. O próximo pleno contestarei por lo. Temos que mirar o registro do... Do 19 ao 26 de novembro estará a unidade móvil da ITV para maquinaria agrícola no noso concello diante do ximnasio municipal, o que provoca o corte da entrada desa carretera por Mourente. Por que se vai ubicar ali? Pois porque é o único sitio que temos, porque necesitan unhas ciertas condicións, como é ter baños cerca, e necesitan un espacio que les piden, que foi o único sitio que lles valía. Leveinos a ver varios sitios, e o único sitio que encontramos que lles valera a eles foi ese. Non hai outro Público non. Fomos ver San Boulo, fomos ver diante do campo de fútbol, fomos ver un montón de sitios e non caben. E contestaronme que se non que non viñan, simplemente. Non donde se facía antes, non... No de Beizas? Sí. Ni na cooperativa. É perigo. Na cooperativa non cabe. E antes facías ali. Sí, pero dicen que agora non cabe e que lles interrompo da cooperativa. Fomos ver un montón de sitios, entón vamos a poñer que se entre polo colegio e se salga por Mourente, que non teñan que dar volta. Sí, pois hai que cortar Sí, a pista. se cortará a pista desde ali do colegio, desde a esquina do colegio para baixo, hacia Mourente. Van a ser 5 días, non é tanto tampouco. Son 5 ou 6. Ou 6, non sei.
comprometeuse a falar dos orzamentos con este grupo municipal no mes de setembro. Que lle impediu cumprir este compromiso? Xa contestei antes, no da participación veciñal. Sí, pero dun lado falouse de participación veciñal e do outro lado de que nos íbamos reunir en setembro nós para falarnos de este ano. Sí, pero que todavía non sabemos moi fijo como vai o do presuposto, xa vos dixen antes. Vamos a estar en inestabilidade presupostaria por esos 150.000 euros e o único que estamos facendo é mirar de cubrir os servicios. Que ainda así lle vai chegar ben.